todos a todas. Os nenos de sexto A van facer unha obra. Unha farsa, titulada Unha cena de maridos. Imos pechar un pouco o telón para cambiar o escenario. Entón non aplaudades, vale? Un forte aplauso. Ai, Carmiña, por que os mozos non me queren? Tranquila, Roberta, tranquila. Eu quero un mozo guapo. Non teño ni idea. Oh, ali está con Luis veciños. Imos falar con eles. Ai, pesas. Hola, veciña, que te contas? Nada, estamos aquí falando de que abriron unha nova tenda e é de marido. Maridos, que me estás contando, colega? E logo, nena, eu pola mañá pasei por ali e había mozos moi guapos. O que necesito eu? Pois. Ai, eu non me atrevo a ir. Eu tampouco, se me vemos pais, mátanme. Pois eu vou contigo. Veña, Pasade ben. Chao. xa vos contaremos. Hola, é verdade que aquí venden mozos guapos e sexys? A min dixen que somos. Pero non me fío moito dela. Sí, aquí estamos guapos. E canto costa? A 1200 o kilo. E de regalo, unha bolsa de chouritos. Que caro! E as chouritos serán vos. Non, que un tocín na carnicería da Viga por 2 euros. Tía, que me contas? O que che digo? Señora, que cousas di? Non vos vai a topar mellor. E ademais aplastados. Pois sí. Como lle gustaría, marido? Eu quero un mozo guapo. De que non como unha formiga. E o pelo da cor da terra. Os beizos de cerexa. Que saco que manexar. E que raro neno cando chore. Ah, e a poder ser que herdara moitas leiras dunha tía. Señora, vostede tira que aquí témoslle de todo. Que lle parece este mozo que lle chamamos Manolo? Non sei, parece un pouco fraco. Ten que comer máis. E polo que vexo ti tamén. E non será adicto ao tabaco? Señora, nada de vicios. De cando en vez auga e viño. Manoliño, que caro me es. Son caro como caviar, son caro como caviar. Pois é para ti, bela dama, en 300 cerro o trato. Bueno, está ben, é prezo xusto. Pero espera un segundiño. E os chorizos pa cando? Tranquila, muller, tranquila. O mozo e volvo yo, o levo lanzando. E volvemos, que se non as rapaciñas queren roubarme. Mas espera que un segundín. Tía, ese que soy defectuoso recolle os maridos usados. E veis, señora, esos produtos témolos garantizados, pero se non queda satisfeita, devolvéselle os cartos. Eu tamén quero un gato. Quero saber se me moja o non. Vale. Nome? Roberta. Apelidos? Maloño Joto. Nome do mozo? Manolo. E apodo Manoliño. Por 15 días. Ben,
de que ven a rola. Manoliño, eu non teño cartos, que facemos? Corre! Podeme dar unha factura? Ah, nena, non os vendas todos. Gárgame un pa min, que para a semana veño eu. Vale. Hasta logo.